As imaxes falan por si soas. Este o río Umia ao seu paso por Ribadumia. A auga saíuse do leito e mesmo chegou ao Club de Piragüismo. O paso del xa deixa na comarca do Salnés estampas como esta. A fronte foi especialmente activa nas últimas horas da tarde de onte cunha multitude de incidencias repartidas por todos os concellos da volta. Un dos máis danados, Cambados. Este é a praza do concello convertida nunha auténtica piscina, unha escena insólita que se estendeu a outras rúas próximas. A partir de las 6 de la tarde fue cuando empezó a caer la tromba de agua y tuvimos anegadas las principales arterias de entrada a Cambados, como la avenida de Castrelo, la avenida de Galicia, la avenida de Vilariño, la plaza del Concello. Fueron las peores calles que tuvimos. Na localidade rexistráronse numerosas caídas de árbores e tamén desprendementos. Unha das incidencias máis destacadas a caída desta palmeira en Alfredo Brañas. A árbore non resistiu a forza do vento e acabou desplomándose, deixándose en suministro eléctrico os veciños da zona. Os efectivos de emerxencia non pegaron ollo en toda a noite para atender todas as incidencias rexistradas. Sí, un pouco, además, éramos 4 compañeros de guardia en 2 turnos, pero era inviable, hemos estado toda la noche trabajando. E despois da longa noite, hoxe, máis do mesmo. O temporal foi a menos, pero o certo é que non parou de chover en toda esta xornada. Todos os efectivos continúan movilizados polo que poida ocorrer. Seguimos en alerta, ahora mismo hay 2 compañeros de guardia, pero hay otros 2 de retén, entonces si no nos vamos uniendo al servicio. O temporal tamén deixa estampas como esta en Sanxenxo. Na localidade rexistráronse asolamentos de estradas, cortes de rúas, desprendementos de pedras e tamén a caída dun muro. Tamén se inundaron varias propiedades, como este garaxe situado en Canelas. Producíronse tamén asolagamentos destacados en Caldas, no Grove, en Meaño e en menor medida en Vilagarcía.